¡Aplauso! Bueno, se falta menos, se falta menos. Levamos tropecientas comparsas. Vamos a decir unha cousa. Onte, en Fisterra, 5 comparsas e acabaron ás 9 da noite. Non se por vendo horario para levar 12 ou 13 xa, Así que non vos quero desilusionar, non, para que marchedes para casa e todo eso. Hai que aguantar, hai que aguantar. Bueno, tocou o turno a unha clásica do concurso de Dumbría. O turno Gure, a jugar!